Esta é a proposta que vamos levar mañá a Madrid, que fomos seleccionados para, entre o público e o xurado profesional que viñeron probalo, fomos seleccionados entre os 15 mellores bocadillos de España, que, bueno, non sei xa todo un éxito, pero, bueno, de toda mañá imos loitar por ganar e imos levar este bocadillo a Madrid representando a nosa cidade e a nosa gastronomía sana e galega. O bocadillo Quinta Sinfonía, que, bueno, o nombre ven de que está feito con costela do centro de falda de vaca galega madurada, e é un corte que se chama pois quinta costilla porque son os 5 paus da costilla do centro da falda, vale? Entón aí un poquinho a raíz do nome puxemos o nombre do bocadillo. E Quinta Sinfonía pois porque é un espectáculo, é arte puro este bocadillo, e o sabor que ten, a intensidade, pois recordarnos un poquinho a esa canción tan famosa, non? E levaba eso, pois o que xamos a costela de vaca, facémola no camado, pois como a Quinta Sinfonía tamén empeza con un golpe moi intenso de lume, de brasa e de fumo no camado, sellamos ben a costela, afumámola, despois cociñámola a baixa temperatura para darlle o toque da melosidade da carne. Temos un pemento morrón, pemento tipo piquillo, tamén que caramelizamos en camado e o asamos lentamente. Un toque ácido para limpiar un pouco esa untuosidade, esa grasiña, para contrarrestala con pepinillos estilo polaco. Toque crujiente con cebola, con aros de cebola en tempura. E nada, un pan tradicional, de país, do obrador de Ossi Gourmet, feito con masa nai, con un toque moi crujiente por fora, que aguanta moi ben todo o peso que leva e toda a untuosidade que leva o bocadillo. E non me deixo nada máis, esa é a nosa proposta.